Son Modesto Pose, o candidato do Partido Socialista á alcaldía de Vilagarcía. Os socialistas e toda a cidade de Vilagarcía non parte de cero. Levamos moitos anos ao frente do Concello de Vilagarcía, levamos moitos anos ao frente das decisións de progreso, das grandes infraestructuras e das obras importantes que se fixeron en Vilagarcía. Estamos nunha zona chamada Zona da Escardia e os socialistas temos a intención de impulsar un proxecto importante de toda esta zona. Queremos aumentar o colexio público da Escardia, que é o colexio céntrico de Vilagarcía. Queremos unificar a estación de autobuses e a estación do tren facendo unha estación intermodal e queremos comunicar, abrir unha vía de comunicación paralela á vía do tren que daría sería a segunda circunvalación de Vilagarcía, a segunda circunvalación norte. Por lo tanto, toda esta zona vai a sufrir unha importante transformación despois de 4 anos de gobernos do próximo goberno municipal, que espero que a confianza de todos ustedes esté encabezado polos socialistas. Vilagarcía ten que facer unha aposta estratégica polo turismo. O gran problema, non só de Vilagarcía, senón de todas as cidades hoxe en día, é a xeneración de emprego, de buscar fontes de emprego. E o emprego en Vilagarcía, a aposta máis segura é apostar polo turismo. Nesa aposta, Vilagarcía ten que ter dous pés, mirar para a comarca, complementarse ca comarca e ser o porto ou o mar de Compostela. E esa aposta estratégica ten que estar sustentada por que Vilagarcía explote todas as súas potencialidades. É necesario construir nesta zona chamada do Ramal da construción dun hotel de primeiro nivel, dun hotel de calidade. É necesario poñer en valor a playa de Compostela, a praia que os socialistas levan ao largo destes últimos anos investido recursos, pero que hoxe necesita unha remodelación.